Agora damos un salto a ESO. Oiches? Oiches a ti sóache de algo a Celestina? Sí, home, é a obra da miña profesora favoritísima do mundo, Begoña. Pois o curso de terceiro da ESO vai facer unha representación desta obra. Esperemos que Calisto sexa un pouco razoable e non morra por Melibea. Un forte aplauso. E ahora que? Pois é o que teñas que dicir, que a nosa amizade non necesita pran. Ve ao gran que con pouco se pode entender. Calisto arde bajo a luz de Melibea e necesita descanso. Así que aproveitade ben esta oportunidade, É necesario aproveitar as oportunidades cando se poida. Ben dito, eu estou sempre co ollo alerta. Alégrome desta noticia como os ciruxáns ao ver un dentadura. Eu farei con Calisto o mesmo que a eles. Primeiro, exaxerarei o mal e purgarei na súa chaga para despois prometerlle a saúde. E alongarei a esperanza do remedio todo o posible. Porque canto máis se dilata a esperanza, máis sufrirá o seu corazón, e maior será o noso beneficio. Déixame que. Pero agardade que xa estamos na porta, e como soe decirse, a cara de que non. Por que, nai, falas tan mal da vellez, se todo o mundo desexa chegar a vello? Porque vivir é doce e todo o mundo quere vivir, pero non con pobreza nin con fame. Cada un fará da feira según lle vaya. Os ricos cantarán outra canción. Señora, cada estado ten o seu mal. Nai, non es ti Celestina que vivía xunto ás curtidurías do río? A mesma. Ben din que os días non valen balde, pero non te houbera recoñecido se non fose por esa sinata cara. Señora, deixará de ter o tempo para que non ande. Moitas grazas, nai, polas súas palabras e polos seus tan bos fíos. Agora, tome o seu diñeiro e vaia con Deus. El tema Señora, dos, se ti me das el tema dos licencia, es un dareite a vídeo, verdadeira causa da miña venida. Si se pongo el Dime, tema, nai, me a súa sale, necesidade, que se eu a podo remediar, fareino de moi bo agrado. Necesidades miñas, alleas me son. Pide o que queira, nai. Con tan só unha palabra, vostede podería sandar a un enfermo. Non o entendo, pero fai ben en sandar a algún cristián. Coñece vostede un xoven chamado Calisto? Iso é un pero polo que viñeches. Oxalá acabes na fogueira. Falsa! Señora, non hai razón para o seu enfado. Ah, no? O motivo era tan limpo que non cría que se puidera ser tan malo. Só vén a pedirme unha oración. Calisto é nobre sangre, listo, fermoso, valente, pero agora non para de queixarse. E canto tempo? 8 días, señora, desde que lle chegou o mal. Aquí ten o meu cordón, nai. Grazas, señora. Pero non lle diga nada a Calisto do falado. Sorpréndeme que dude de mí. Aquí ten a miña oración. Deus perdonoute, grazas, señora. Un poquito yo te lo voy a comer. Ui, que é isto? Creo que esta non era. Ai, perdón, iso es para despois, miña Melibea. Cuido se escoito, estou perdido, pero viva ou morra, eu non me vou de aquí. Señor, cal é o teu nome? Quen che mandou vir? Aquela que non debo servir, o son da túa fala certifícame que ti eras a miña señora Melibea, eu son o teu servo Calisto. A osadía das túas mensaxes forzoume a falarte, pero non sei que máis pensas sacar do meu amor. Aló pensamentos de ti, para que a miña honra este libre de malas sospeitas. Como, señora mía, che burlaron os meus sirvientes? Oh, engañosa Celestina, para que me mandaches vir? Ahora, en quen confiarei? Cesen, señor mío, as túas queixas, os choros de tristeza, xulgándome cruel, que eu choro de pracer véndote tan fiel. Oh, señora mía, que lingua sería capaz de dar as grazas á vosa merced que fai a este home gozar do teu amor? Señor Calisto, desde que lle vin e logo soube das súas virtudes, xa non t'has afastado do meu corazón. Maldigo esta porta que impide o noso gozo. Como, señora mía, vou conseguir que un madeiro impida o noso gozo? Queres perderme, amor mío, e danar a miña fama? Conténtate con vir mañá a esta mesma hora polas paredes da horta, que se quebrases a porta, amanecería en casa de meu pai a sospeita do meu delito. Por que chamas delito o que os santos me concederon? Señor Calisto, que se escoita na rúa? Señora, non temas, estou protexido. Tes moitos escudeiros? Non, só dous, pero tan valentes que poden desarmar a seis inimigos e poñerlos en fuga. Satisfáceme que andes acompañado de xente tan fiel. Oh, vecino de min, que teño que separarme de ti, señora. Volverei, como me ordenaches, na hora. Así sexa, e Deus vaia contigo. E ata aquí a nosa obra, esperemos que vos gustara. Se estáis interesados en saber como remata, podedes encontrar o libro na biblioteca do Feal. Recomendámosvos a lectura desta obra e recordámosvos que os clásicos literarios son a base de toda a literatura e arte contemporánea. Finalmente, todo isto foi posible grazas a vestuario e decorado. Diálogo. Persoaxes. Dirección e unha mención especial á nosa mestra de lingua castelá, Begoña, que sen ela.